Boa tarde, compañeiro. Como che foi a semana? Eu estaba desexando que o gran xa chegara. Pois veño do traballo e estou practicando. Temos que apurar un pouco que nos están esperando. A ver que facemos hoxe, que xa chega ali a mestra, que me dixo onte a tarde que nos tiña unha sorpresa. Pois a ver o cargallou, cal será esa sorpresa, porque esta mulleriña dalle moito á cabeza. Mire, foi aí na porta, non fagades máis a maula, ir entrando para dentro que hai que colocar a aula. Vos estou moi preparada para a escolla do Terrifa. Como muchachos tan cedo va a ser que a primeira. Menos quería atender que non temos todo o día, hoxe imos inventar unha nova melodía. Eu creo que te enganaches, ese é o meu parecer. Dixeches o de inventar, pero será aprender. Non me enganéis, niña, e vai prestando atención, que esta nova tonada será vosa creación. Anda de a grabación, que me parece genial, porque hoxe non podo ir, que teño vida social. Eu vou ir a un concerto e non podo ir a clase porque toco saxofón na banda municipal. Pois a mí non me fai gracia con todo o que sentín, que os vindos e os atraques aínda non os aprendí. Igual ten razón a mestra e será un bo traballo ter a melodía propia da escola de Carballo. Non retórzalo o fuciño, ponte aí de voluntaria, creo que vai ser mellor e non levarlle a contraria. Imos a crear un ritmo, miñas donas, meus señores, que se sepa que en Carballo somos moi innovadores. Innovar ti sí que innovas e tamén improvisando, a ver como cantas hoxe que xa estás desafinando. Tarariro, riro, riro, tarariro, riro, raro, tarariro, riro, riro, tarariro, riro, raro. Pois gustame esa tonada, soa ben para cantar, leva o ritmo dos versos para poder regueifar. Era o que me faltaba, ahora sí que me río, dis que che gusta tonada e non sabes ti de ritmo. Somos todos uns artistas, isto é unha revolución, acabaremos grabando un disco para Eurovisión. Dentro vou pa casa, esto sí que é optimismo na escolla de Carballo. Somos puro magnetismo.